Bos días. Bos días, queridos amigos desde o meu recuncho de Trevinca. Ser feliz é algo imprescindible na vida do ser humano. De feito, é a única misión que o ser humano pensante ten cando é depositado nesta forma física no universo. Poderíase pensar que levar a cabo esa misión é doado, pero non o é sempre. Hai momentos nos que se fai complicado e necesitas esforzos engadidos para conseguilo. Eu levo máis de 5 anos atravesando momentos cheos desa complicación. Pero teño a inmensa fortuna de que cando eses momentos chegan, alguén que me quere e está ao meu carón, ás veces é un fillo, outras veces é un amigo, que para min tamén o é. Noutras ocasións esa axuda vén das propias coidadoras. Pero existe un anxo que, aínda que non este sempre xunto a min, síntome arroupado por il. Todos sabedes que eu non son un fervoroso creinte, pero ese anxo existe, é de carne e oso, e está sempre preto de min, aínda que a maior parte do tempo está a 700 kilómetros de distancia. Pero eu sempre o sinto ao meu carón, aínda que non este físicamente. Onte foi un deses momentos de gran desequilibrio no meu sentir, pois nunha desas visitas a ese lugar onde delegamos os cuidados dos nosos seres queridos cando non somos quen de facelo nós, alo menos coa calidade que o fan esas persoas que adican a súa vida con esa sensibilidade. Pois ben, nesa visita da que estou a falar, Carmen tuvo un deses momentos tan duros para ela, chorando desconsoladamente como a nena que ela nese momento pensaba que era. Unha nena que posiblemente fora presa dun deses pesadelos que ás veces sufren os nenos. Esa nena de 87 anos botaba de menos a súa nai, e eu non era quen de consolala, contaxiándome esa desesperación, fundíndome con ese corpo frágil, composto casi exclusivamente de pele e osos, inmóvil, pois o seu cerebro xa non emite ordes ás articulacións. Neses intres é cando non é doado manter a felicidade, pero fixadevos si son afortunado que nese momento complicado, a punto de caer na desesperación, ese anxo do que vos falo estaba xunto a min físicamente e non permitiu que eu caera. Ese anxo unha vez máis me axudou, como fai sempre, a ser feliz, porque sabe que selo é a decisión que eu tomei xa fai uns anos. Esa decisión que realmente é a única que o ser humano pensante pode e debe tomar. Afortunadamente, son quen de manter, grazas aos meus fillos e aos compañeiros e compañeiras, aos meus netos, pero de maneira moi especial a ese anxo que sempre está ao meu carón, aínda que este lonxe. Gracias, anxo.